experimentan con o movimento dos seus corpos sobre o escenario, guiados pola directora do Ballet Teatro de Oporto, Isabel Barros. Se centra máis pues, eso, na coreografía de movimentos, nos tráficos e eh, nos desplazamentos. Así comezan a mañá os alumnos da Chasa Amer School no Auditorio Municipal de Vilalba. É un proxecto formativo, educativo, de, de carácter teatral para adolescentes en relación co Camiño de Santiago ten un antecedente en Italia, o Tenda Summer School, en, en Ferrara, eh, levas cinco anos celebrándose, e eh, a directora deste centro, Iria Cebedo, forma parte do, do equipo docente de ali. Despois teremos as clases de Máximo Malicelli, que el tamén eh, codirixe o a Tenda Summer School en Ferrara, Italia, é eh, un experto en comedia da arte. Pero o camiño segue pues, sendo sempre o mesmo. são 14 moços e moças galegas e portuguesas na procura de uma oportunidade. a nossa escola deu-nos esta oportunidade de experimentar e poder também aumentar o nosso a nossa sabedoria enquanto o teatro uh, e nós aproveitamos e aceitamos o desafio também para poder conhecer novos artistas. gostaria de ser dramaturgo e penso que é uma oportunidade que a verdade non se dá todos os días estar con xente que se adica profesionalmente a isto, que te poden ensinar un montón de cousas e ao final son sete días que convives con xente que lle gusta o mesmo que a ti. Co dramaturgo John Gallagher aprenderán a tratar un texto. Partimos dos clásicos pero adaptados para que saiban xogar eh, as accións, os conflictos e desenvolver un pouco as escenas. E sairán o camiño e as rúas de Vilalba. Trasladámolo fora porque queremos tamén eh, resaltar a importancia que ten o patrimonio tanto histórico de Vilalba, polo casco histórico que, que ten e sobre todo tamén a Torre das dos Andrade e tamén a Contora Natural pola que tamén pasan os nosos peregrinos. É unha iniciativa dentro do programa O Teu Xacobeo da Xunta de Galicia en colaboración co Concello de Vilalba, sen os cales sería imposible levar ao cabo. Da xa Summer School sairá un espectáculo final itinerante co camiño norte a Santiago como guía.